Seguimos no Galicia Informa, quedan agora co espazo de entrevistas Estelae. Hoxe o noso convidado é Samuel Juárez, delegado do Goberno en Galicia. Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Comezamos, como sempre, cun saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión e os que o fan a través de calquera das emisoras de televisión local que emiten este programa por toda Galicia. Hoxe conversamos con Samuel Juárez, delegado do Goberno en Galicia. Señor Juárez, moitas grazas por aceptar a nosa invitación e benvido. Moitas gracias. Unha vez solicitado o rescate bancario, o presidente Rajoy anuncia que haberá máis medidas difíciles, dase por feito, por exemplo, a suba do IBE nos produtos con tipos reducidos. Non parece que sexa este o mellor momento para representar o Goberno central? Mira, este non é bon momento prácticamente para casi nada, non? Quizás para a selección española sí, pero para casi nada, non? Entón, é un mal momento económico tremendo, e tamén tampouco é un bon momento para os cidadáns e para as empresas, sobre todo, para as pequenas empresas que teñen que sobrevivir día a día. Por lo tanto, eu non me podo queixar. É lógico que nestes momentos haxa máis problemas que en outras ocasións, pero a cada momento pois hai que afrontalo como ven. Eu fago con todo a miña ilusión e con todo o meu mellor saber facer, lógicamente. Vostede cree que o cidadán entenderá tanto axuste, novas medidas que se van anunciando, non saber o que vai vir despois, e que entenderá tamén ese rescate á banca? Eu confío en que o entenda si somos capaces de explicalo. A situación económica de España é realmente moi difícil. España é un país que tivo unha serie de condicionantes no económico que fixeron que a súa situación se deteriorara paulatinamente ao longo dos últimos anos, desde que comezou a crise. Falase moito, por exemplo, en relación coa crise da banca, da burbulla inmobiliaria, falase incluso de responsabilidades duns gobernos e de outros, pero hai que decir que cando empezou todo isto, no ano 2007, 2008, a débeda o que había en hipotecas por parte dos españois, en hipotecas inmobiliarias, eran alrededor de 75.000 millóns de euros. Hoxe, temos 4 veces máis que eso, non? É dicir, eso dá unha idea de como medrou esa burbulla e de que maneira e en que momentos medrou. Esa situación é a que dá lugar nestes momentos a situación da banca, que é complicada en algúns ámbitos. As axudas á banca tamén, na miña opinión, hai que explicalas. Non se trata de darlle cartos aos banqueiros, trátase de que aquelas entidades que poidan ser viables, prestarlles cartos que, lógicamente, teñen que devolver con intereses para poder viabilizalas e para evitar a quebra. A quebra dunha institución financeira sempre é mala para calquera economía, porque menoscaba, de alguma maneira, a confianza no sistema. A economía dun país moderno basease no crédito, basease en que fluyan os cartos. As entidades financieras son fundamentais para isto e, polo tanto, este parón que temos na economía nestes momentos, en boa medida, a causa principal é esa falta de crédito por parte das entidades bancarias e, polo tanto, a xente ten que comprender que para que eso se volva a mover hai que facer que a banca funcione, para que se volvan a crear empregos e para que a economía volva a funcionar. E, polo tanto, é unha cuestión que non ten nada que ver cos banqueiros ou con os directivos de determinadas entidades financeiras, sino que ten que ver con relanzar a economía a través de favorecer que estas entidades financieras volvan a funcionar, volvan a prestar ás familias e ás empresas e, polo tanto, a economía se empece a mover de novo e se poida empezar a crear emprego. En todo caso, como valora as actuacións do Goberno Rajoy, as medidas adoptadas ata o de agora ante ese acoso imparable dos mercados? Bueno, mire, este Goberno, estou seguro de que cando se examine as súas actuacións con un poquinho de perspectiva no tempo, se verá que foi un goberno que tomou unhas decisións moi complicadas, moi difíciles, nun período de tempo récord, porque este goberno leva apenas 6 meses desde que tomou posesión, e as medidas que están encaminadas precisamente a relanzar a economía e a facer da nosa economía unha economía realmente moderna, eficiente e puxante, non?
non solamente no ámbito bancario, que comentábamos antes, senón en todos os ámbitos. A reforma do mercado laboral era imprescindible en España, era algo que nos viñan advertindo todas as institucións internacionais desde hai xa moitos anos, reformas como en outros ámbitos como a da xustiza, como a sanidade, como a educación, que en definitiva o que persiguen é que funcione a economía e que teñamos un estado de bienestar sostible, é dicir, que podamos pagalo, non? E, por lo tanto, este goberno está facendo o que ten que facer. Neste momento son medidas moitas veces difíciles, e o propio presidente xa o advertiu cando tomou posesión, por lo tanto, pois, bueno, temos que confiar e axudar todos para que isto leve a economía a empezar a medrar e, polo tanto, pois, esas medidas difíciles se restrinxan o máis posible. Eu aseguro que para calquera goberno tomar ese tipo de medidas é moi doloroso e que, lóxicamente, se fan para evitar males maiores que, nestes momentos, a situación crítica que ten España, pois, é o que se trata de evitar. Evitar males maiores, evitar outras medidas máis dolorosas aínda e que a economía empece outra vez a moverse e empece outra vez a crearse emprego, que é a máxima finalidade do goberno nestes momentos. Vostede tamén leva 6 meses no cargo. Que balance fai deste tempo a fronte da delegación do goberno? Bueno, é un balance, desde o meu punto de vista, positivo no senso de que todos o que tiñamos que resolver, pois, foi saindo razonablemente ben. Saben que a delegación do goberno non é unha entidade xestora e, polo tanto, é unha entidade, a representación do goberno na comunidade autónoma é a xefatura das forzas e corpos de seguridade do Estado. Polo tanto, pois, bueno, non, as competencias propias restrinxense basicamente ao ámbito da seguridade e a coordinación e a supervisión de outros organismos do Estado. Pero, nese sentido, pois, eu teño unha percepción favorable. Temos unhas forzas e corpos de seguridade do Estado moi profesionais, temos unha evolución dos parámetros que miden a súa eficacia tamén favorable. Polo tanto, pois, eu non teño queixa a todo agora no que se refire ao traballo que teño que afrontar ali. Estou moi satisfeito dos funcionarios que teño ao meu servicio. Dixo vostede, cando tomou posesión do cargo, que quería que a delegación do goberno servise para facer chegar a Madrid as demandas de Galicia. Eu pregúntolle cales son esas demandas, se xa as transmitiu ou se aínda está niso, as principais preocupacións. Por suposto que se transmitiron as demandas e as preocupacións, pero iso non solamente era un desexo persoal, que o era. Pois podemos falar dos problemas principais de Galicia, das infraestructuras, dos problemas do sector naval, de todo o que preocupa aos cidadáns, senón que foi ademais un encargo da propia presidencia do goberno, que quen nomea os delegados, non? A propia presidencia do goberno, a través da vicepresidenta, me encargou expresamente que quería que os delegados fóramos, ademais, ollos e orellas e oídos do goberno nos distintos territorios, porque, obviamente, desde aquí se perciben as sensibilidades moito mellor que desde Madrid, non? E, polo tanto, non temos que limitarnos simplemente ás labores habituais de coordinación administrativa ou que teñen que ver coas forzas de seguridade, senón, ademais, pois, transmitir hacia o goberno pois, como se perciben as medidas que o goberno toma, que é o que se vota de menos, que é o que preocupa aos cidadáns, e, nese sentido, pois, creo que esa labor hai que mantela e hai que procurar, pois, non caer na tentación de dicirlle cousas que lle gusta escoitar aos xefes, non, en Madrid, senón dicirlle realmente a realidade, para que coñezan onde están, como se perciben e, por tanto, podan seguir gobernando máis pegados aos cidadáns. En todo caso, está tendo receptividade a hora de escoitar esas demandas ou esas preocupacións ou esas reflexións, tendo en conta que está caíndo? Sí, eu estou moi satisfeito desa receptividade, desde logo, e, ademais, pois, creo que o goberno está demostrando en moitas destas materias que están nestes momentos, que son a preocupación dos cidadáns. Citaba antes as infraestructuras, o sector naval, etcétera, onde o goberno está traballando dun xeito moi intenso e, sobre todo, tendo en conta a situación económica, que non permite facer ningún tipo de alegría no ámbito presupostario. Falemos entón de infraestructuras, xa que vostede tamén saca o tema. Segue o presidente Rajoy comprometido co AVE a Galicia? Como non vai seguir comprometido si este ano, no presuposto do ano 2012,
que é un presuposto ademais para 6 meses, porque acabase de aprobar hoxe, estamos justamente na mitad do ano, a consignación para o AVE a Galicia é a maior da historia desta infraestructura. Son máis de 1.000 millóns de euros que se van a dedicar a esta infraestructura e, polo tanto, pois, é un compromiso ben tangible. Non? Hai que recordarlo, máis de 160.000 millóns de pesetas e, polo tanto, é unha prioridade absoluta. O presidente ten moi claro que esta é unha demanda dos galegos perfectamente xusta e, polo tanto, pois, aos feitos me remito, o presuposto está aí, as licitacións están en marcha, as adxudicacións tamén, e, polo tanto, pois, todo o que se pode invertir ou investir técnicamente factible vaise facer neste ano e nos anos seguintes e, polo tanto, pois, eu confío en que podamos disfrutar desta infraestructura o antes posible. E para cando unha nova data de finalización das obras da conexión de Galicia ca Meseta? Imos volver ter un baile de cifras e de datas como tivemos tantos anos? Bueno, neste momento o Goberno, precisamente para non ter ese baile de cifras e de datas, está sendo moi precavido e está tomando o seu tempo para poder facer unha previsión realista, non? Que non depende, insisto, solamente de elementos presupostarios, que tamén, lóxicamente, é dicir, de cantos se invista nesa infraestructura, sino tamén de cuestións técnicas que aínda están tamén pendientes, porque hai algún tramo que donde cando se chegou ao goberno estaba sin facer incluso os estudios previos, non? De modo que son áreas técnicamente difíciles e eu entendo que o goberno queira tomarse un certo tempo para poder facer algún tipo de previsión, porque simplemente porque non quere incumplila, pero de todas formas aos feitos me remito, o investimento é o máis importante do que se leva feito nos últimos anos e, polo tanto, neste momento de gran dificultade presupostaria, pois está invertido máis que nunca en esta materia. Mire, que temos os nacionalistas cataláns moi enfadados con eses investimentos no AVE a Galicia. Non se deixará presionar o presidente Rajoy? Bueno, os nacionalistas cataláns teñen que saber que, bueno, pues que Galicia tamén está no mapa, non? E teñen que saber que as infraestructuras de Galicia non son solamente para os galegos. As infraestructuras de Galicia sirven para que os galegos saian de Galicia e veñan a Galicia, pero tamén para que veñan os cataláns e os andaluces e os alemáns, e para que veñan para que saian as mercancías galegas, pero tamén para que veñan as mercancías catalanas ou alemanas a Galicia. Por lo tanto, non son infraestructuras de Galicia, son infraestructuras de España e de Europa, e en ese sentido hai que velo. Hai que ter unha mentalidade un poquinho máis amplia. Probablemente algúns nacionalismos deberían afanarse un pouco máis en ver máis aló das súas propias fronteiras para darse conta que estamos nun entorno moito máis amplio, moito máis global e que hai que ver as cousas desde outra perspectiva. Máis asuntos dos que falar, polos que preguntarlle, estamos xa no verán, época lamentablemente de incendios forestais. Están preparados os corpos e forzas de seguridade do Estado por se as cousas se poñen especialmente complicadas? Hai algún operativo, algún protocolo por se isto ocurre? Están preparados. Este ano temos dispostos tanto en canto a medios de extinción como a medios de prevención e de persecución dos incendiarios, medios similares no caso da extinción ou incluso superiores no caso das forzas de seguridade en canto a persecución dos incendiarios. Hai algún corpo que vai estar moi involucrado, como o caso concretamente da Garda Civil, que ten unha responsabilidade grande no territorio, donde vai haber feita xa unha orden de servicio específica para os incendios, donde vai haber máis medios materiais, vai haber, por exemplo, ao helicóptero que normalmente utiliza a Garda Civil en Galicia, se vai engadir un helicóptero máis, medios adicionais humanos máis e, sobre todo, unha orden de adicarse a esta tarefa de xeito máis intenso e, sobre todo, ademais, cando se dan eses momentos, esas crises de incendios en Galicia, porque en Galicia, aínda que hai incendios no Brao, pois moitas veces se concentran moito en determinados momentos, unha semana ou 2 semanas, onde hai moita actividade incendiaria, pois non solamente responder a esa actividade con máis medios de extinción, sino tamén con máis presión policial para evitar eses incendios e para deter aos que prenden lume. E que lle parece esa decisión de Medio Rural de instalar cámaras en puntos estratégicos dos montes para disuadir os incendiarios?
Bueno, es todo o que sexa axudar a disuadir e a detectar de xeito rápido os lumes é positivo. Eu estou convencido de que será tamén un avance máis e que, bueno, que vai a contribuir a ir reducindo esta lacra que temos en Galicia, que son os incendios e que realmente, pois, ás veces é moi difícil de explicar por aí fora. Eu recordo unha frase que me dixeron a min hai algún tempo, non? Donde unha persoa que non é de España dixo que vira algún exército enemigo queimar a terra enemiga, pero que nunca vira a ningún pobo queimar a súa propia terra. Non? Eso é unha frase que nos ten que facer tamén reflexionar moito no senso de que o lume non é un instrumento, non é unha boa ferramenta para eliminar a vegetación, que é o que moitas veces se fai en Galicia, desgraciadamente, que hai que utilizar outros métodos, un lume é perigoso e, polo tanto, pois hai que concienciarse de que non se pode utilizar en ningún caso para simplemente pois, despexar áreas, queimar zonas de maleza, etc. Non é o medio, non é o medio. En todo caso, vostede é partidario de que se endurezan as penas para os incendiarios, non? Son partidario, expresei varias veces, e eu celebro que nestes momentos pois, haxa unha sensibilidade hacia esta cuestión por parte do Goberno. Eu espero que teñamos algunha concreción sobre esta materia pronto, no senso de algunha iniciativa que poida facer que o Código Penal se adapte mellor a ese tipo de delitos. O problema que ten, a tipificación que ten o delito de incendio no Código Penal é que como consecuencia da súa aplicación, pois poucos incendiarios, incluso aqueles que o fan de xeito con dolo e con intención de facer dano, poucos incendiarios acaban ingresando en prisión e, por lo tanto, é pouco exemplarizante. Eu confío en que este cambio no Código Penal poida tamén axudarnos a todos a reducir esta lacra. Agora que vostede, delegado do Goberno, tocaralle pelexar este branca a conselleira de Medio Rural, como lle pasou co socialista Miguel Cortizo cando ele era delegado do Goberno e vostede conselleiro? Home, espero que non, porque, cando eu tuve unha polémica co señor Cortizo, pois, basicamente, pois, debeuse a que o señor Cortizo criticou a Xunta de Galicia polos lumes sin darse conta de que estaba criticando aos que apagaban os lumes, porque a Xunta de Galicia apaga os lumes. E habendo como hai en Galicia incendiarios e delincuentes que prenden lume, pois, home, hai que criticar os que prenden lume, non os que apagan. Non? Precisamente, o delegado do Goberno é responsable das forzas de seguridade e, polo tanto, pois, ten moito que ver con axudar a evitar ese delito. E, polo tanto, pois, é unha crítica absolutamente fora de lugar que estou seguro de que o señor Cortizo, pois, arrepentiuse de haber feito, porque non ten ningún sentido e estou seguro de que eu non vou ter ese problema coa conselleira. Terá vostede mellor sintonía tamén ca conselleira Rosa Quintana, imagino, non? Sí, teño boa sintonía porque eu teño unha magnífica relación con ela, pero tamén porque espero que non me dé por caer nese tipo de tentacións que non teñen ninguna lógica. Non? É dicir, aquí estamos todas as administracións para colaborar e, ademais, en materia de incendios, eu penso que é evidente que as administracións central, autonómica e as locais tamén pois teñen unha colaboración exemplar. Desde fai anos funciona o Comité Integrado de Loito contra Incendios Forestais, onde están todas as forzas de seguridade, todos os que teñen algo que dicir nesta materia. Hai sintonía, non houbo no pasado co Goberno Socialista e a Xunta de Galicia con un Goberno Popular non houbo ningún problema, houbo axuda mutua, etc. E, polo tanto, pois, é unha materia que non pode estar na confrontación política porque é un problema de todos e os cidadáns non o entenderían. Outro asunto, hai indicios de que poidan volver a actuar próximamente grupos independentistas radicais que xa nos deron sustos, o último en Ribadumia, hai uns días. Bueno, en Galicia temos nestes momentos, efectivamente, hai varios grupos en torno ao que se chama Resistencia Galega, que son grupos terroristas, están así recoñecidos, son grupos de persoas pois, con unha ideoloxía extremista que están pensando en utilizar o terror, en definitiva a violencia, para impoñer tesis políticas. E, polo tanto, o feito de que ata agora pois, non sexa un problema que non medrou demasiado, non? Pois non ten que facernos baixar a guarda. A Policía e a Garda Civil están moi involucrados na investigación deste tipo de grupos
temos que ser conscientes de que son grupos que non fan máis dano porque non poden, é dicir, que non hai que quitarlles nunca importancia. Desde logo, eu estou convencido de que a sociedade galega non ten tolerancia para este tipo de posicións e en estas cuestións, ademais, en España temos unha experiencia moi amarga, polo tanto, a sociedade galega e a sociedade española pois non van a ter ningún tipo de comprensión hacia este tipo de posicións que non teñen ningunha cabida nunha sociedade democrática onde se poden defender todas as ideas democráticamente, todas teñen cabida e, polo tanto, a violencia nunca está justificada. Galicia conta con 9.000 efectivos da Policía Nacional e da Garda Civil. Son suficientes os que temos? Bueno, esta é unha pregunta un pouco complicada, non? Porque son suficientes, Nunca son suficientes, non? nada é suficiente, non? Se a calquera lle preguntaran por calquera cousa se é suficiente, a maior parte delas diría que non, non? Eu penso que temos unhas plantillas bastante ben dotadas. Galicia ten estes momentos, tanto de plantilla da Guardia Civil como da Policía Nacional, ten unha dotación por riba do 90%, é dicir, que as plantillas están cubertas nunhas porcentaxes moi elevadas, moi por riba do resto de España. A media en España non chega ao 90%, non estamos ao redor do 95%. E, polo tanto, non nos podemos queixar. Hai moitas ganas de moitos guardas civis e moitos policías nacionais de vir a Galicia, polo tanto, temos, ademais, uns bons profesionais bastante estables, é dicir, os que veñen a Galicia quedan en Galicia, co cual eso é bon, porque coñecen a terra, porque dominan o noso entorno, e quizás por eso tamén temos uns niveis de eficacia superiores ao resto de España, a media do resto de España, tanto en eficacia de resolución de delitos, como unhas tasas de criminalidade máis baixas. Por lo tanto, nesa materia temos que estar agradecidos tanto a Policía como a Garda Civil, como tamén a Unidade Escrita de Policía Autonómica. Esta semana asistíamos a unha morte por violencia de xénero en Galicia, segunda ano que levamos de ano. A vítima presentara 2 denuncias contra a súa exparella, que foi detida logo do crime. Vostede cree que falta aínda, malia o que se ten falado e o que se ten feito tamén, falta aínda axilidade a hora de responder logo da presentación dunha denuncia por malos tratos, por ameazas? Non creo que falte esa axilidade. Hai unhos protocolos que están establecidos que son os protocolos profesionais de que hai que facer cando hai unha denuncia deste tipo en función das características do que se denuncia, que cousas hai que facer por parte de distintos corpos ou ámbitos do Estado, e iso faise con axilidade. Neste caso, ademais, fíxose o mesmo día, eu dixen anteriormente que o mesmo día do asesinato, esta muller estuvo nas dependencias policiais porque a chamara a policía para unha vez máis explicarlle as medidas que estaban tomando, como iban a facer o seguimento do seu caso, e tamén tiñan citado ao suposto asesino para advertirlle das medidas que estaban tomando, das medidas de alonxamento, etcétera, advertirlle da necesidade de que respetara, de que iba a ser obxecto dun seguimento, etcétera. Desgraciadamente, hai veces que é moi difícil evitar unha circunstancia destas, tremendamente lamentable, e eu quero, además, aproveitar esta ocasión para volver a mandarlle un abrazo a toda a súa familia e manifestar as condolencias, as miñas persoais e as do goberno en xeral, porque todos os crimes son condenables, pero este tipo de crimes son especialmente dolorosos para todos. Temos que, cambiando xa de asunto, temos que falar tamén do sector naval. En que liñas está a traballar o goberno para axudar aos estaleiros a salir da difícil situación na que se atopan? Os estaleiros en Galicia teñen dúas problemáticas. Os estaleiros privados, basicamente os da Ría de Vigo e de Pontevedra, quedáronse sin unha ferramenta de traballo que teñen outros estaleiros de Europa, que é un sistema de excepcións fiscais para os que contratan barcos para rebaixarlles o custe fiscal desa construción, o que se chama tax lease. Nesa materia, o goberno xa ten feito unha proposta á Comisión Europea, unha proposta que está xa aplicando. A Comisión Europea ten un plazo para manifestar algunha obxección, por lo tanto, se non manifesta ninguna obxección, ou se manifestara, correxiríase, teñen xa neste momento os estaleiros as ferramentas para poder contratar e poder competir co resto dos estaleiros da Unión Europea. Eu teño que dicir que sorprende
que tardáramos tanto tempo en ter esta solución, porque cando a Unión Europea suspendeu o anterior sistema de tax lease, que foi no mes de xuño de 2011, pois eso non foi unha cosa que aconteceu daquela. Un procedimento na Unión Europea de infracción, que foi o que levou a esa suspensión, pois levalle polo menos 2 ou 3 anos xestarse, non? Polo tanto, bueno, é sorprendente que chegáramos a esa suspensión e que non se tivera actuado antes. Eso vai por diante. Pero, bueno, afortunadamente neste momento xa hai un sistema e eu espero que isto xusto xunto con outras xestións que se están facendo, e aquí o presidente da Xunta está traballando de un xeito magnífico, pois poidan axudar a que Vigo e a comarca da área de Vigo e de Pontevedra teñan carga de traballo. O que se refire aos estaleiros de Ferrol e Fene, en Navantia, son estaleiros públicos que se nutren basicamente de encargos públicos. Nestes momentos, obviamente, o Ministerio de Defensa non é o mellor momento para que encargue facer barcos de guerra cando a xestión da economía é a que, e, polo tanto, o que está facendo nestes momentos o Ministerio de Defensa, en Navantia tamén, o Ministerio, polo tanto, de Industria, son dúas cousas. Por unha banda, axudando a buscar carga de traballo en outros países. En ese sentido, o presidente da SEPI, que é a Sociedade de Operacións Industriais de España, que é a dona de Navantia, xa explicou hai un tempo que, bueno, pues que hai algunhas perspectivas boas que espera podelas concretar pronto. Non puido dar detalles porque bueno, non convén pois, airear determinadas cuestións comerciais que poden, bueno, simplemente o feito de saberse poden malogralas, non? Por outra banda, pois está a cuestión da construción ou non dun dique flotante para o estaleiro, que tamén o presidente de SEPI explicou que el, cando chegou ao cargo, con o novo goberno, atopouse cun informe negativo en canto á viabilidade deste dique, que se fixera por parte da anterior dirección. Entón, ele explicou que como había que buscar un financiamento para esa construción do dique, ele necesitaba pois que un informe negativo que existía e outro positivo que se fixera en Ferrol, pois se puxeran de acordo nesa viabilidade, que na cal el creía, pero que había que despexar as dúbidas, porque senón pois iba a ser moi complicado conseguir financiamento. É moi difícil que ninguén financie unha construción de algo que están dicindo que non é viable. Por lo tanto, está nesa fase, convocouse para dentro de poucas datas, vai a se convocar unha comisión de seguimento que hai sobre este asunto, e eu espero tamén que poidan acordar algo pronto, bueno, se poida resolver o asunto de Navantia, pero hai que ter en conta que Navantia bueno, pues leva 6 anos sin novos pedidos. É dicir, este goberno caeulle todo, non? E caeulle todo despois de 6 anos sin ningún pedido e despois da situación que temos en todos os ámbitos. Por lo tanto, pois, se lle está pedindo rapidez e está respondendo con rapidez e con agilidade, pero, bueno, pero hai que entender que as cousas moitas veces non se poden facer dun día para outro. A legislatura está rematando en Galicia. Como ve vostede a Alberto Núñez Feijóo? Home, o Alberto Núñez Feijóo creo que fixo algo moi complicado de facer en Galicia, que é pois que en unha situación económica tremenda, porque hai que entender que os presupostos da Xunta de Galicia, sobre todo polas mermas de ingresos e de transferencias do Estado, pois desde o 2009 hasta hoxe caeron nunhas cantidades moi importantes, prácticamente de 12.000 a 9.000 millóns de euros, falando así en grosso modo, non? Que son cantidades tremendas. Bueno, pues Alberto Núñez Feijóo foi capaz, con boa xestión, de facer que os servicios públicos que reciben os galegos en sanidade, en educación, en servicios sociais, pois non se resentiran, incluso creando plazas de guarderías de maiores, etcétera, etcétera, rebaixando as listas de espera das patoloxías máis complicadas, e iso fixose con medidas de eficiencia, de aforro, etcétera, etcétera. Por lo tanto, Alberto Núñez Feijóo ten un mérito, na miña opinión, tremendo. Eu que fui un conselleiro con el sei o rigor que imprime na xestión. Por lo tanto, pois Galicia hoxe pode presumir de ser unha comunidade solvente, unha comunidade que é a que menos déficit ten de España, en base a ese rigor na xestión ao longo destes 3 anos. E, por lo tanto, eu vexo que Galicia, pois, afortunadamente, ten un goberno cunha dirección moi clara e cunha dirección que afronta os problemas que lles preocupan aos cidadáns.
Supuxolle un gran desgusto ter que abandonar a consellería na que estaba vostede a gusto, se notaba, e na que tiña tantos proxectos pendentes? No, bueno, un sempre sinte marchar de calquera sitio, non? Porque deixa amigos, deixa proxectos, etc., pero non, para nada, eu mudei dunha consellería á dirección do goberno, que é un cargo que me enorgullece moito, e eu xa dixen cando cheguei á dirección do goberno que despois de haber sido conselleiro na miña comunidade, no meu país, de ser delegado do goberno central na miña comunidade, pois xa non me quedaba nada máis de ser, non? Por lo tanto, non, eu ademais manteño unha colaboración boa coa conselleira e cos seus colaboradores, saben que me teñen sempre para o que queiran, non? Para axudarlles no que poida, de xeito totalmente humilde, axudarlles e colaborar. A penúltima, é un habitual no espazo de entrevistas Estelae, a que dedica Samuel Juárez o seu tempo libre? Pois mire, Escaso, supoño. claro, como é escaso, hai moitas cousas ás que me gustaría dedicarlle e non chego a casi ningunha, non? A min gustame facer algo de deporte, eso sí que procuro, Correr, polo non? menos, sí, correr, sí, sin que ninguén me persiga nin nada, non? Eu corro solo. Pois... Pero non lle ganará Agustín Hernández, non? Non, gáname el que está feito un fiera, tremendo. Non, gústame moito a música clásica, gústame ler, gústame pintar, hai moito tempo que non pinto. Pero, bueno... O que se pode. Faise o que se pode. É vostede futboleiro? Atrévese con un pronóstico para a final da Eurocopa? Son pouco futbolero, ainda que algo, non? Pero pouco. Pero esa parece unha pregunta un pouco trampa, non? Porque tendo en conta quen xoga a final, que pronóstico vou facer eu, non? Home, eu penso que España ten unha selección, temos a sorte de ter unha xeración de xogadores absolutamente excepcional, non? Por lo tanto, eu creo que, sen dúbida, quen merecerá gañar a final é España. Bueno, pois que así sexa. Deixámolo aquí, moitísimas grazas, delegado, por estar hoxe connosco, que dá, por suposto, convidado a volver cando queira. Moitas gracias. A todos vostedes, moitas grazas tamén por acompañarnos hoxe no Estelae. Sabe que temos unha nova cita dentro de 7 días cun novo protagonista da actualidade.